tal vez ferradura, sabes que carvalho é feito, que vemos a súa feitura, que lixeza do eixo, as cousas van salvando, por onde o meu quero pasar. Boa tarde a todas e a todos. Excelente comezo deste acto coas palabras de Manuel María do seu celebrado poema O Carro, tamén interpretadas e cantadas. Saudamos ao alcalde de Arteixo, as concelleiras, concelleiros actuais e de outras corporacións, a subdirectora xeral de Planificación e Dinamización Lingüística, aos traballadores desta casa, ao coordinador do certame Manuel Murguía, aos membros do xuri, as escritoras e escritores que nos acompañan, ao conselleiro da editorial Galaxia que publica o último volume de relatos gañadores, a todas as veciñas e veciños, a todas as amigas e amigos. Vou ser breve nesta presentación e vocación do certame, un certame que cumpre un cuarto de século e que foi unha realidade grazas ao labor e á entrega de centos de persoas, autores, autoras,
xuris, persoal, corporacións municipais, coordinadores e xente que ano tras ano deron, e destes, edades, calor e sentido ao certame e ás súas actividades. Hai moitos documentos, testemuños, escritos, fotográficos, videográficos, hemerográficos, audiovisuais, comezando xa por unha serie longa de libros que recollen as narracións premiadas e que, sumados todos eses documentos e vistos en perspectiva e no seu conxunto, ofrecerían mellor do que as miñas palabras a verdadeira crónica do certame. Desde o seu nacemento en 1991 e durante moitos anos tivemos a sorte de traballar aquí coa intención de estimular a vida cultural de Arteixo, en moitos sentidos un concello novo, homenaxear a figura de Murguía, que cada vez nos parece máis determinante da historia contemporánea galega, visibilizar e auxiliar a creación literaria, defender activamente os usos da lingua de noso e por Arteixo no mapa dos concellos máis avanzados e activos nestas materias. Por este certame pasaron, de alguna maneira, algunhas das grandes figuras da nosa historia cultural, algunhas das plumas máis brillantes, algúns dos artistas máis sobranceiros. A min gustaríame hoxe lembrar a persoas que estiveron aquí no certame e que xa non están. Penso en Manolo Ribeiro Loureiro, en Carlos Casares, en Luisa Villalta e tamén en Paco del Riego, que nos acompañou nalgúna ocasión. Sempre soubemos acollelos a todos como vos anfitrións que queremos ser en Arteixo, para que todos e todas eles se sentisen arteixáns nalgúna medida. Eu quería agradecer na persoa do alcalde Carlos Calvelo a todos os membros da corporación que desde aquel ano 91 posibilitaron as actividades do certame, desenvolvidas sempre con plena liberdade, para orgullo do noso concello e de Galiza. E tamén o labor de todos os equipos que coordina Sonia Iglesias, en plena sintonía sempre coas persoas que coordinamos o apartado máis literario do certame, labor no que me sucederon Julio Mancebo e Alfredo Ferreiro. O mes de maio é o mes da cultura galega, porque neste mes naceu no Froxel de Oseiro Manuel Martínez Murguía, un home dos dous M's. Unha, como dixemos, das grandes figuras da historia. Este mes, ademais, unha persoa que era amiga de moitas e moitos dos que estamos aquí e que era amigo de Arteixo, é o protagonista das nosas letras, as que dedicou un labor titánico, exercido en condicións ben difíceis e con poucos estímulos institucionais. Falo de Manuel María, outro autor con dous M's, de mestre e de maravilloso, poeta de moitos fíos, dramaturgo descoñecido pero moi moderno e comprometido, narrador fluvial, erudito en moitos saberes, escritor de xornais e revistas, viaxeiro, orador, conversador. Manuel estivo en Arteixo moitas veces, hai testemunhos na entrada que o acreditan. Eu tive a sorte de que me presentase un libro neste mesmo escenario hai moitos anos. Creo que todas as persoas que nos sentimos implicados na cultura galega estamos convencidos da necesidade de divulgar a súa obra, porque sabemos que esa obra constitúe unha imperecível achega para que Galiza dure 1000 primaveras máis. Remato estas palabras de entrada. Ser dun lugar ou vivir nel márcanos. Cando lemos un escritor, por exemplo, ou escritora, entramos nun territorio, nunha paisaxe que se vai construindo e que se vai comunicando a través dos textos. Eu teño que afirmar aquí que estou moi orgulloso de nacer na parroquia de Pastoriza, onde Murguía foi bautizado, e tamén orgulloso de poñer en marcha hai tantos anos, 25,
este certame creando uns códigos e uns protocolos que seguiron cumpríndose, e tamén de terlle entregado o mellor de min, como moitas outras persoas, a este certame coa intención de que a miña terra, eu tamén teño unha terra, Arteixo, cotice entre os concellos máis dinámicos, máis comprometidos na defensa da nosa lingua e cultura. Hai moitos anos, recibindo o premio Manuel Murguía, o noso amigo Antón Ribeiro Coello dicía textualmente: este certame hanos sobrevivir a todos. O gallá, obrigado. E agora deixolles con Augas de Marzo de Antonio Carlos Llovín. É pedra, é o fim do caminho, é um resto de pau, solitário perdido, é um casco de vidro, é a vida, é o sol, é a noite, é a morte, é um lago azul, é um arvoreção, e o nó da madeira, caiga, candeia, é Martita Pereira, é o queira, não queira, é a noite caramba, é o mistério profundo, é o vento ventando, é a bica, é o pau, é o fim da ladeira, é a chuvia chovendo, festa da comida, é a voz da ribeira, das águas de março, e o fim da Simplemente ensinar desde aquí, todos o teñen na man, o libro que recolle os últimos relatos premiados no certame, con este título tan suxestivo, tan estimulante, A Garza Insomne. Un libro, ademais, conta cunha imaxe da cuberta do artista Xacobe Melendres e está publicado nunha das coleccións literarias de máis prestixio que existe na edición en galego, que é justamente a colección literaria da editorial Galaxia. O libro consta dun linear a cargo do coordinador do certame, de Alfredo Ferreiro, e recolle textos de Xosé Alfredo Naz Fernández, David Pérez Iglesias, Juan Tallón, Pedro Larrañaga Álvarez, Antón Vázquez Arias, Adolfo Camaño, Eduard Velasco, Xosé Alfredo Naz Fernández por segunda vez e Antonio Piñeiro. Hoxe acompáñanos en representación da editorial Galaxia unha persoa que, ademais de ser amigo de Arteixo, persoa relacionada con este certame, e ademais de estar en representación como conselleiro de Galaxia, pois é unha das grandes figuras da narrativa e da cultura galega das últimas décadas, unha persoa que inundou o país de títulos fundamentais, que tamén está sempre coa cabeza a medio camiño entre as dúas marxes do continente europeo e americano, e que tamén é unha persoa moi moderna tecnolóxicamente, moi avanzado en moitas cousas, mestre para moitos de nós en moitas cousas, e unha persoa que tamén entende moi ben a pulsión europea e todos os códigos compartidos, ademais de ser un bello militante da comunión dos países lusófonos. É para nós un placer recibir aquí a Xavier Alcalá e que nos diga algunhas palabras. Como sempre pasa nestes casos, como cando actúan os profesores que saben de literatura, nas palabras deles aparece un sendo máis cousas das que é, dixo moitas. Eu vou dicir unha cousa que é importante, eu quero moito Arteixo, porque en Arteixo gocei moito, e sigo gozando aínda, porque dous grandes placeres da miña vida son andar a cabalo e bañarme no mar bravo.
Entón o resto xa o podedes imaginar, moitos anos, moitos máis dos 25 dos que estamos falando aquí. Moitas gracias pola recepción, vou tentar ser breve, cousa que é moi difícil no meu caso. Primeiro, viva Arteixo. Segundo, viva o Concello de Arteixo. Terceiro, viva o idioma galego. Como sabedes, eu non son galego, pero sabedes que vou falando máis ou menos, por algo será. Estes días, certo autor menor, que non minorizado, nin de minorías, anda por aí a dicir que tratamos mal a don Camilo José Cela porque non escribiu en galego. E mesmo nos chamaba traidores e cobardes. Ben, non lle vou responder de outra maneira que contarvos unha anécdota a que temos dereito os vellos, porque, como a mí, eu son un vello, non un ancián, fomos partícipes de outras vidas, da vida de outros grandes que pasaron polas nosas vidas. Pouca xente sabe e que unha das obras extensas da literatura galega, que é Merlín e Familia, por certo, neste momento a ser transcrita a banda deseñada, a cómic, foi escrita en galego como corresponde ao que era Álvaro Cunqueiro, un grande inventor de historias pensadas en galego, e cando xa estaba feita, houve uns grandes profesores da Universidade de Santiago que lle dixeron que como unha obra excelsa desa categoría podía ser publicada en galego, que había que publicarla en castelán. Penso que me entendedes. É porque eu teño que aplaudir o labor do Concello de Arteixo axudando a que haxa unha produción literaria en galego de categoría. Dito o cal, teño que dicir que unha das miñas invencións e vaidades foi premiada neste concurso. Debeu ser no ano 93 ou por aí, non? Ben, está ben. É unha cousa que me enche de orgullo. E fixadevos ben que falei dunha das miñas vaidades, non de que eu fui premiado, sino de que unha obra miña foi premiada. E agora vou cambiar de registro. Vou vos falar como conselleiro da Editorial Galaxia. Acabamos de estar na Feira do Libro de Buenos Aires, que é a maior feira de América, das Américas que falan os tres grandes idiomas das Américas, presentando a editorial, pero o selo Mar Maior, que é o selo con que a Editorial Galaxia sai ao mundo. Estamos empeñados en ímolo facer, ainda que custe. Vai costar diñeiro e esforzos. Propoño que a partir de agora se considere por parte deste Concello da organización deste premio estender a produción do premio ás linguas en que se vai proxectar Mar Maior a partir de agora. Comezamos polo castelán e polo portugués, respectivamente en Buenos Aires e na Bahía de Todos os Santos, en San Salvador de Bahía, quero dicir. O seguinte paso será o inglés como lingua comodín, como lingua de traslado de outras linguas. Desde aquí fago esta proposta a ser considerada porque o que está pensado sentido nun determinado idioma, cando é literatura, verdadeira literatura, vale para ser expresado en calquera outro idioma, sendo traducido adecuadamente. Coa miña proposta, despídome por un momento, desexándolle a este premio por lo menos outros 25 anos máis. Moitas gracias por vos. Con máis profundidade, con máis rigor e con máis coñecemento do propio libro, ten a palabra o coordinador do certame, Alfredo Ferreiro. Boa noite. Aquí que empezou dicindo boa tarde, a estas horas nunca sei onde acaba a tarde e comeza a noite, seume boa noite, pois en fin, fagamos logo o tránsito para a noite. É unha honra inmensa para min estrearme neste certame da man do apadriñamento de Quique Raboñal, sin dúbida, porque
é un dos primeiros referentes literarios que tiven cando na miña adolescencia, a finais dos anos 80, pois tiña vontade de escrever os meus primeiros versos. E quero lembrar, se cadra que foi en algún recital que fixeron pois el, tal vez Miguel Mato, Pilar Pallarés, en Carral, onde eu moraba daquelas, no outro concello próximo, con motivo da celebración do levantamento dos mártires de Carral, non? Entón, por ese motivo, pois é especialmente grato para mí. En fin, teño encomenda neste momento de falarvos un poquinho da Garza Insomne, este volume que hoxe tedes nas mans, que recolle os 9 últimos títulos dos relatos finalistas e gañadores do noso certame, non? 9 obras literarias que chegan a nós como unha dádiva, un presente de sacra humanidade, e así as debemos agradecer. Estas foron as obras máis valoradas, houve outras probablemente de interese, pero estas foron as máis valoradas polos xuris da 22ª, 23ª e a 24ª edición, e só recoñecendo o seu valor debidamente, como evitando deste modo tan digno, e o noso certame atinxe a alta estima que o mundo literario lle reserva. Duelos. O relato de Xosé Alfredo Naz Fernández comeza describindo a brutalidade da guerra para logo centrarse nas batallas dialécticas dos científicos que compiten pola fama. Vidros, de David Pérez Iglesias, déixanos coñecer como por un furadiño as cartas que un médico escribe a unha muller sobre a relación que mantiñan cunha misteriosa personaxe. Consanguíneo, de Juan Tallón Salgado, somérsenos na desesperación insomne de Anne, unha muller que é incapaz de progresar vitalmente porque os problemas do presente ocultan un pasado imposible de drenar. Pentito, de Pedro Larrañaga Álvarez, é un relato que ten como banda sonora o silencio, e baixo esa pátina silente vaise descubrindo unha profesión sanguinaria. 13, de Antón Vázquez Arias, é unha mostra de como o ser humano é capaz de ser tan cruel co próximo como implacável cos pequenos tesouros que a vida lle quere ofrecer. En A gueixa no bosque de bambú, de Adolfo Cabaño Vázquez, coñecemos un humilde e expelido sarxento da Garda Civil de Caldas de Reis que haberá de resolver un extraño crime. Taxidermia, de Eduard Velasco, narra un parto que deparará nunha situación casi buñuelesca en que unha decisión aparentemente trivial se torna da máxima trascendencia. Os sólidos platónicos de Nogueillón, de Xosé Alfredo Naz Fernández, é unha reflexión sobre as enerxías telúricas que nos moven a sobrevivir e a vez nos unen e afastan do mundo. O pau na roda, de Antonio Piñeiro Fernández, ofrécenos un rico retablo social con abondosos pormenores individuais e costumistas no contexto dunha volta ciclista. Mas este libro non é froito únicamente da grande creatividade dos autores destes relatos, senón tamén da confluencia dun respectável número de persoas que crearon primeiro e mantiveron en continuo ascenso despois os mellores atributos do certame. É preciso lembrar neste sentido a iniciativa fertilizadora do primeiro coordinador, o profesor e escritor Enrique Rabuñal, que ao longo de 14 anos ergueu, conectou o sistema literario e consolidou o evento. Tamén debe ser recoñecida a vontade matricial de todos os gobernos municipais, sen excepción, desde hai 25 anos, pois sen excepción, digo, foron conscientes de que un esforzo deste teor non só convoca as sinerxias positivas que a cultura promove dentro do municipio, senón que permite mostrar ao mundo inteiro que en Arteixo, alén das infraestructuras industriais e os maiores bultos empresariais, que os hai, tamén destacamos polo afán estético, o amor á arte e o respeto ao patrimonio material. Ao tempo, é preciso considerar o labor de xestación permanente que o Servizo Municipal de Agricultura leva a termo con extremo rigor profesional cada ano. E, desde logo,
Teño que agradecer tamén do fondo do corazón o labor de coordinación de Julio Mancebo Moreiras durante estes últimos 8 anos, un home que é referencia indiscutible no mundo do deporte, do ensino e da cultura neste concello desde hai medio século. Finalmente, debemos agradecer a colaboración, como decía Quique, colaboración permanente en cuestións técnicas e literarias da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, así como de todas aquelas colaboracións coas que tanto nos honraron ilustradores, críticas literarias, editores, lectoras, escritores, veciñas e medios de comunicación. No caso que nos convoca, a Garza Insomne, queremos salientar a colaboración do fotógrafo, como dixo Enrique, Xacobe Melendrez, cuxa Garza Real, como as que podemos ver moitas veces no embalse de Sabón ou na balsa de Meicende, destaca na portada do libro. E tamén, desde logo, como xa tuvo oportunidade de falar, o traballo esmerado e rigurosamente profesional de Galaxia, editora que nos honra colocando o noso libro na súa colección literaria principal, o que asegura a súa máxima divulgación. A todos eles, moitas grazas. E seguimos, despois destas emocionantes palabras que sinalan o mellor dos camiños e o mellor dos futuros para o certame, digo que volvemos a páxina musical coa interpretación de Unha noite na eira do trigo de Xoán Montes con letra de Curros Enríquez. Unha noite na eira do trigo, o refrexo do branco luar, unha nena choraba sin trégola os descens dun ingrato galán. A coitada entre queixas dicía: xa no mundo non teño a ninguén, vou morrer e non ven os meus ollos, os olliños do meu doce ben, os seus ecos de melancolía camiñaban nas alas do vento. E lamento, repetía, quen puidera convosco voar. Que pretenden levarse, que se van levar os premios Manuel Murguía, estarán desexando que avancemos nesa dirección e ímolo facer. Imos pedir que as persoas que van facer entrega dos premios nos acompañen aquí e que son a concelleira de Cultura Ana Bello Vázquez, a concelleira da área de Benestar Comunitario Inés Rama Varela e o propio alcalde de Arteixo Carlos Calvelo Martínez, e ten a palabra máis unha vez Alfredo Ferreiro para que nos vaya sacando de dúbidas a todas e a todos. Reunido en Arteixo o 30 de abril de 2016 ás 18 horas o xurado do 25º certame de narracións breves Manuel Murguía, instituído polo Concello de Arteixo para honrar a figura do patriarca das letras galegas e constituído por Dona Teresa Moure Pereiro, escritora, Don Marcos Sánchez Calveiro, escritor, Don Antonio Piñeiro Fernández, callador do 24º Premio Manuel Murguía, e Don Alfredo Ferreiro Salgueiro, coordinador do certame, que como secretario asiste ás deliberacións con voz e sen voto, decidiu por unanimidade conceder os seguintes premios. Terceiro premio, dotado con 300 euros e edición da obra
ao relato Araña de Sydney, presentado baixo o lema Ninguén é perfeito e que corresponde a Xosé Antonio Lozano García. Bon, a verdade é que é unha inmensa satisfacción estar aquí, chegar á final. É un certame ao que teño un especial cariño porque xa no ano 93 tamén estiven aquí, tamén fui premiado. Simplesmente quería recordar, facer mención da dignidade que este certame ten no que é o contexto dos premios literarios que existen na Galiza, pola súa liberdade a hora de permitir que as persoas que nos expresamos en outras normativas que non oficial, como é a lusista, en este caso o galego-portugués, o podamos facer libremente, sin ningún tipo de cortapisas. Tamén gostaría de aproveitar para reivindicar precisamente o sentido internacional da nosa lingua, o sentido dunha lingua que naceu aquí, que hoxe está extendida por todo o mundo, e que é un pouco tamén o que lle quixen dar a Araña de Sydney ao facer como un galego dunha vida de Fisterra, emigraba a Manhattan de unha maneira case casual e ali coñecía ao inventor Nikola Tesla, e non conto máis porque o resto, será mellor que o lean, están á espera Diego e Carlos, que estarán ansiosos de coñecer cal é a súa posición. Os meus parabéns para eles, que merecidamente están aquí. Moitas grazas a todos. Segundo premio, dotado con 500 euros e edición da obra ao relato O mérito da chuva, e que corresponde a Carlos Quiroga. Boa tarde ou boa noite, Arteixo e resto do mundo. Sempre é agradable receber un premio. Con todo non se me escapa que un premio literario é unha coincidencia entre unha posibilidade e un acaso. Estou completamente seguro de que moitos dos participantes que non chegaron á final tenían méritos, sempre hai bastante relativo todo este asunto. Iso non obsta para parabenizar a Chiqui e a Diego, que será o vencedor, claro, parabéns. Mas creo que por cima de todo, xa o dixo Chiqui, para parabenizar este traballo que aquí se fai e que aquí acontece. 25 anos quasi unha xuventude, se fose a Cerdeira de aí fora estaría xa no máximo esplendor. Probablemente, para além do mérito político, que sempre é necesario, o mérito será dos que saiban explicar aos responsables políticos o interés e a importancia diso. Supoño que o plantador da primeira cerdeira e durante anos vixía Enrique Rabuñal, falecido hai moito tempo, creo que é de agradecer construir este espazo de liberdade. Súmame as palabras de Chiqui nese sentido. E, bon, e obviamente os continuadores do Pedro Ferreira non é por esquecerme, pois, bon, xa agora é tal vez máis fácil regar e xa non vai morrer e bon, Arteixo comeza a soar a pode continuar Manuel Mordía, Manuel María e un lugar de espacio de liberdade. E desafío ao admirable Alcalá e a súa inteligencia e modernidade que recordaba Rabuñal, que teña ousadía, el que é ousado, de continuar desafiando a galaxia. Non sabía que o conselleiro seguramente ten algo a ver con esta apertura, e que saiba explicar, sempre hai alguén que sabe explicar, que moitos de nós, en fin, posibilitados por espazos de liberdade como este, somos refugiados, nós non,
nos moramos aquí. Esas obras, que son outra cousa, como recordaba, temos obras literarias refugiadas noutros países, e quase exclusivamente en Portugal, no Brasil, o último deles exclusivamente ali, en fin, que xa podemos ofrecer generosamente, en fin, tamén ao noso traballo, e que se lembren que aquí se está pensando nesa óptica que orgullaría a Murguía, que hai máis dun século nos xogos florais de Tui, nos xogos como estes, predicaba algo que acontece aquí, neste espazo de liberdade que honra Arteixo. Por tanto, obrigado Arteixo e longa vida. E o primeiro premio, dotado con 4.000 euros e edición da obra, é para o relato Hai patios de luces tristes e foi presentado baixo o lema Contra o peito. Corresponde a... Diego Giraldez García. Bueno, boa noite a todas e todos. Eu algo tiña preparado. Estou un pouco nervioso agora mesmo. En primeiro lugar, agradecer ao xurado a súa generosidade, tamén darlle as grazas á organización do certame e ao Concello de Arteixo pola súa hospitalidade. Tamén quero darlle a noraboa aos compañeros que coas súas obras conseguiron chegar ata aquí. Para min é unha honra estar ao vosso carón. Ter un premio así é un orgullo formar parte da súa historia. Nun momento no que a nosa cultura está deostada, conscientemente afogada por unha excusa a que chaman recortes, o Manuel Murguía é unha especie de oasis no deserto. Fomentar a literatura nesta época na que a superficialidade, o benenestebanismo, o invade todo, ten moito mérito. Nada máis, de novo, moitas grazas a todas e todos. E despois deste momento importante, deste momento culminante, pois volvemos por suposto á música, a Antonio Carlos Jobim e a Chega de Saudade. Ter convidados de diversas institucións. En este caso temos a honra de contar coa subdirectora xeral de Planificación e Dinamización Lingüística do Goberno galego, dona Elvira Casal García, a quen convidamos a que nos acompañe para pronunciar unhas palabras. Boas noites, señor alcalde, membros da corporación, organizador deste acto, conselleiro da Editorial Galaxia, señores e señoras. É para mí unha honra estar hoxe aquí e poder unirme a esta festa da palabra que é esta ceremonia de entrega de premios do certame de narración breve Manuel Murguía. Digo isto coa certeza do que supón, primeiramente porque leva o nome de un ilustre arteixán e que ao que lle debe moito a cultura galega, e tamén porque esta convocatoria ten unha especial significación
ao alcanzar 25 o primeiro cuarto de siglo da súa vida. En verdade, cando en xaneiro de 1991 o Concello contactou co profesor e escritor Enrique Rabuñal para botar a andar un proxecto de creación dun premio literario, non era sabedor nin podía imaginar a repercusión que ia ter ao longo do tempo. O certame pode presumir de ter premiado escritores e escritoras que son unha referencia en Galicia, como Xavier Alcalá, que nos acompaña hoxe, Antón Ribeiro Coello, Marilar Aleixandre, Xosé Carlos Caneiro, Rosa Neiros, Emma Pedreira, Vieito Iglesias ou Inma López Silva. A todos eles súmanse tamén Adolfo Camaño, Pedro Larrañaga, Xosé Alfredo Nan Fernández, David Pérez Iglesias, Antonio Piñeiro, Juan Tallón, Antón Vázquez e Eduardo Velasco. E todos eles distinguidos nos certames 2013, 14 e 15. Como xa dixeron anteriormente, como comentou o condutor deste acto, os textos destes autores recóllense nun volumen que hoxe se presenta, Garza Insomne, que foi editada, moi ben editada, publicada evidentemente pola editorial Galaxia, e que conta cun linear de Alfredo Ferreiro. A todos eles os meus parabéns. Por último, permítame tamén que a miña felicitación máis expresa vai dirixida aos galardoados esta noite polo espléndido traballo presentado. Para a Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, é moi grato participar de tan memorable evento, ao que lle desexamos longa e frutífera vida. Moitísimas grazas. E agora estamos chegando cara ao final, e ten a palabra o alcalde de Arteixo, Carlos Calvet. Señora subdirectora xeral de Planificación e Dinamización Lingüística, concelleira de Cultura, Ana Bello, membros da Corporación Municipal, todos os grupos aquí representados, coordinadores, xurados, premiados, señor Arturo Ponte, representante da Editorial Galaxia, miñas donas e meus señores. Vou facer un pequeno inciso, Que hoxe, pois, a verdad que estou aquí, pero moi gratamente encantado de estar con vos, e ademais teño a oportunidade de saudar a unha persoa que eu, para mí, dentro da literatura galega, significou moito, que é o mestre Xavier Alcalá. 25 anos de edición do Manuel Murguía, pois eu levo máis de 25 anos intentando algún día falar contigo para un pouco decirte o que significou para min un libro moi importante que é a nosa ciencia, non? A verdade é que a túa literatura, un rapaz de 13, 14 anos, que foi máis ou menos cando nós estivemos lendo ese libro, pois a verdade é que foi un inicio moi importante daquela para que despois poder seguir lendo a literatura galega, e sobre todo que a túa obra nos servía para pensar e reflexionar. Eu creo que a literatura, a túa literatura, pois nos serviu moito, a máis teñoche que decir que estivemos cerca de medio mes todos os días falando do teu libro, os compañeiros e as compañeiras. De verdade que para mí é un orgullo estar aquí e despois de tantos anos poder decircho e agradecercho, encantado, porque de verdade foi moi importante, e para mí é un dos escritores que podo decir que estás ao nivel de grandes autores de outros países, incluso da literatura española. Quero agradecerle e darle un aplauso a profesor. Unha persoa, eu considero certamente a veces unha persona frustrada de letras. Eu, as miñas asignaturas mellores eran literatura, historia do arte, literatura galega, e ao final derivei por ciencias. Bueno,
o dibuixo me gustaba e ao final foi, pero sí que teño que recoñecer que me marcou moito o teu libro. Pequeno Inciso, de verdade que para mí é importante poder decirche esas palabras. Quero agradecer a vosa asistencia a esta festa, aniversario das letras galegas, cargadas de boas intencións, sobre todo para os gañadores desta 25 edición de Existencia Vital deste certamen. Sí, señores e señoras, o certamen Manuel Murguía de Arteixo cumpre 25 anos e durante o tempo transcurrido logrou imprimir unha profunda pegada na escritura do noso país, gracias á iniciativa e ao brío do noso ilustre mestre de ceremonias, don Enrique Rabuñal. Naceu en Pastoriza, eu tamén, algo tiñamos que ter aí. E o talante de don Julio Mancebo. É verdade que hoxe eu, inda que está aquí Alfredo, o voto de menos, don Julio foi unha persoa tamén importante para este certamen, dareille un saludo, pero unha persoa que, inda que ti colles ben o seu testigo, pero sí que se vota de menos, non? E o pulo de os distintos gobernos locais. Todos os gobernos locais, dende o ano 91, que estiveron aquí en Arteixo, apostaron por este certamen, e iso é de agradecer, non? Onte estivemos en Ourense recibindo un premio do deporte galego e hoxe estamos aquí na presentación do 25 premio Manuel Murguía. Un pouco quere decir tamén que Arteixo non só é industria, non só é multinacionais, senón que tamén é cultura e deporte. A verdade é que iso nos enorgullece a todos. No seu dovagar tamén agóchase moitos anos de loita, traballo, esforzo e implicación de moitas persoas para lograr manter con vida este facho de cultura que na actualidade podemos afirmar con convicción e orgullo que é un dos máis prestixiosos do panorama literario galego. Son 25 anos contribuindo ao desenvolvemento da narrativa galega, 25 anos honrando o noso veciño máis ilustre, veciño de Parroquia do Seiro, e predilecto, 25 anos descubrindo novos talentos e consolidando figuras de recoñecimento e prestixio das nosas letras, e 25 anos non nos esquezamos defendendo a lingua de noso en calqueira das súas manifestacións. Durante medio lustro sempre existiu unha especial preocupación para que as diferentes artes estivesen presentes na programación murguiana do mes de maio. Este ano, dun xeito moi especial, a semana pasada disfrutamos con Atlántica, de Ballet Norte, unha peza inspirada no resurdimento galego e nos seus poetas, trasladados a unha época contemporánea por medio da danza. Hoxe, a música estivo presente, en primeiro lugar, Caola Folk, agrupación da nosa escola municipal, e durante esta gala, coa increíble voz de María, veciña de Oseiro tamén, hai que dicilo. Tamén con fortes raíces en Arteixo. Coas súas interpretacións revivimos a figura de Manuel María, autor homenaxeado neste ano polas letras galegas e con inesquecible, entrañable presencia no noso concello dende o ano 1996, como queda acreditado polas imaxes que podedes observar no recibidor deste centro cultural. Ademais, coincidindo con este 25 aniversario, levamos o prelo contando coa inestimable colaboración da editorial Galaxia, a inspiración dos noves últimos finalistas e gañadores do certamen materializado no libro A Garza Insomnia, co que nos comprace agasallarvos nun día tan especial e que, en palabras do novo e ilusionado coordinador Alfredo Ferreiro, que estive pensando tamén, é unha reunión do diverso no único. Isto dá para pensar, Eu a veces tamén botas en faltas aquelas tertulias literarias que tantos anos se daban e que ahora, pues, desgraciadamente, desapareceron ou son difíciles de encontrar. Ou unha reflexión así tan profunda nunha persoa como Alfredo, unha persoa nova que se incorpora perfectamente nesta sociedade, pois a verdade é que eu estive pensando, dándolle voltas, despois falarei contigo para que me fagas tamén un poquinho esa reflexión.
Concertos, danza, literatura, exposicións, ofrendas florais e tamén, como non, co respecto ao medio ambiente, como a plantación da árbore que acabamos de realizar. Todo, absolutamente todo, determina a grandeza da cultura dun pobo e, a súa vez, a cultura influe no engrandecemento das sociedades e iso é algo que non debemos esquecer e polo que debemos seguir a traballar, especialmente os que estamos ao fronte das administracións públicas e polo que eu manifiesto públicamente o meu compromiso. Deséxolle o mellor futuro aos escritores hoxe galardoados. E quixera agradecer especialmente o labor do xurado nesta 25ª edición por adoptar unha difícil decisión entre os 72 relatos presentados. Tan só me queda pechar este solemne acto coa intervención e coa seguridade de que co vosso apoio volveremos vernos dentro de outros 25 anos, dispostos a celebrar as nosas letras coa máxia da palabra escrita e a música dos nosos artistas, como Catro Jazz. Catro Jazz que hoxe pechará esta festa da cultura, porque segundo din, 25 anos non son nada. Tardei máis de 25 anos, Javier. Verémonos o ano que ven percorrendo este prácido camiño. Moitas grazas. De Catro Jazz que nos estiveron acompañando todo o serán, non sei se serán noite xa, pois a verdade é que teñen un currículo impresionante, difícil de sintetizar. Direi que Manuel Maceiras está na batería, ten unha trayectoria longa, traballa con Malandro, con Sultrac, que Quique Alvarado, baixista, estivo no contrabaixo, profesor, traballou con músicos tan impresionantes como Paquito Rivera ou a nivel galego Nani García ou a nivel internacional Alberto Cortés, en moitísimos proxectos con Pablo Bicho, etc. Nacho Goris ao piano, pianista, pero profesor tamén, tamén con unha dilatada carreira con Pablo Bicho, con Sultrac, etc. E a voz de María Goris, formada tamén en piano, en canto moderno, en jazz, tamén cunha trayectoria moi ampla colaborando con moitos grupos. E un home como el, xa falo de Arsenio, cando fora o máis do máis, non? Mañá creo que lle fan unha homenaxe na Coruña e escoiteino pola radio e conmóveme porque é da nosa familia, é da familia de Arteixo, non? Todos somos desta familia. E tamén lembraba, última lembranza, hai moitísimos anos, díxome un político de Arteixo: a que non ves a Santiago a intentar falar dun centro cultural, sociocultural, cívico-cultural? Sí, sí que fóramos. O político era Vázquez Portomeño. Eu nunca entrara no despacho dun conselleiro, pareceume increíble. Houbo feeling e houbo... E última, cando antes pasaba polos corredores deste edificio e vías as aulas de música, digo, canto se ten avanzado, que bonito. Parabéns aos premiados, grazas a todas as persoas que tivestes algunha palabra para min que probablemente non merezo, e para min foi unha honra acompañarvos aquí. Eu sempre digo que estou a disposición do meu concello e máis nada, boas noites e grazas a todas e a todos.